Mira de ese lume que abre tema fura, a mesma que vimos brilando marchar. Galicia, Galicia, Galicia querida, terriña querida, dotísima mai, para nos Oronxe, mira de que vedes o lonxe, o abrente do día xa quer clarexar. Eu vexo unha liña que poida que sexa, parece non sexa que lonxe que está, é certa sinal, é certa sinal. Un mocito de Mugardos llamado Martín García se enamoró de una joven que se llamaba Sofía. A primeros de enero con Sofía se casó y de allí a poco tiempo de otra se enamoró. Sin dudas ni dilaciones, los papeles arreglaron y en un barco los dos juntos a la Argentina marcharon. ¿Dónde pasan los dos juntos? Quedaba su... que nos están seguindo, pois outra vez do canal televisivo, outra vez tamén de vía streaming, o que decíamos outra vez dos canais da Deputación Provincial de Ourense, de Xosé Lois Foso, e temos aquí unha catedral, unha basílica de San Martiño, Catedral de Ourense, a nosa ben querida, aquí arrimando co concerto de Aninovo da Real Banda de Gaitas da Deputación de Ourense. Imos a ser concretos no tempo, porque o tempo vale ouro nestes tempos, ademais de pandemia. Antes de nada, a mí me gustaría brindar un fortísimo aplauso ao gran homenaxeado que non pode estar no día de hoxe porque tristemente deu positivo en COVID e non nos pode acompañar, o gran homenaxeado deste concerto de Aninovo que é Juan Corzo Álvarez, cantor poeta de Celavente, emigrante de Barcelona. Vallas aplauso, facemos así, si nos está vendo, pois o importante é que se encontre ben de saúde, claro que sí, o noso corazón para ti. E agora, por suposto, agradecer a colaboración tamén da ilustre violinista Tatiana Kostomarova, de Mijael Meliakov Kostomarova, as mellores voces, bueno, unhas das mellores voces, porque a veces cando totalizamos parece que se nos queda así, unhas das mellores voces de Galicia, como son Iria Estévez, liderando o proxecto Clave de Fado, e Gabi Reboredo. E, por suposto, como decía ao principio, antes aquí os espectadores que están presentes que non superan o centear de persoas verdadeiramente organizadas por o noso Obispado de Ourense e Delegación Episcopal para a Vida Consagrada do Obispado de Ourense. Gracias a
Deputación Provincial de Ourense gracias a Ourensanía, que aí vamos sempre presumindo con marca. Antes de adentrarnos no proceso musical, vou a convidar a Jorge Juan Pérez, por favor, e, por suposto, tamén a filla da Divina Providencia, Madre Gavina, por favor, se son tan amables, esa apertura da Delegación Episcopal para a vida consagrada do Bispado de Ourense. O recibimos con un aplauso, claro que sí, agarimo, amigos, amigos. Moi boas tardes, é un placer para a Delegación Episcopal para a Vida Consagrada da Diocese de Ourense acompañar a Real Banda de Gaitas un ano máis no concerto con motivo do Nadal. En el niño divino recién nacido, acostado en el pesebre, se manifiesta nuestra salvación. En el Dios que se hace hombre por nosotros, todos nos sentimos amados y acogidos. Descubrimos que somos valiosos y únicos a los ojos del Creador. El nacimiento de Cristo nos ayuda a tomar conciencia de valor de la vida humana, de la vida de todo ser humano. A quien abre el corazón a este niño envuelto en pañales y acostado en un pesebre, Él le brinda la posibilidad de mirar de un modo nuevo las realidades de cada día. No corazón da noite de Nadal, Xesús naceu por nós, pero o seu desexo é tamén vir a cada un de nós os nosos corazóns. Para que isto sexa posible, é necesario que recorramos o seu mesmo camiño, o camiño de humildade e de servicio cotiá silencioso. O gallá, a música fermosa deste concerto, suscita en todos nós os mellores sentimentos, os máis elevados que o neno Deus quere poñer nos nosos corazóns. Moitas gracias. Gracias a ambos os dous, Madre Gavina, Jorge Juan Pérez. Bueno, comenzamos. Apartado musical para disfrutalo e recrearnos. Imos agora con unha introducción bonita, donde Xosé Lois Foso pon o momento e a intención, vai haber algo bonito. Concerto memorable, concerto coreográfico. Escoiten vostedes, pero da parte de arriba, do corazón desta catedral, xunto ao órgano, ali nos vai estar e nos está o noso gran gaiteiro internacional, Marco Foso. Xunto ao órgano, aí está ele situada, violinista Tatiana e Mijail, dende o púlpito se subirán, aí o verán vostedes tamén, totalmente coreografiado este concerto, e o profesor Manuel Riolleros no acompañamento do órgano. Todo isto será co himno litúrxico a San Martiño, marcha de entrada, e con posterioridade, xa ubicados con esa disciplina que marca Real, chegará o saúdo de percusión e, posteriormente, a popular anterga Alborada de Ourense. Aplausos, Marco, todos, comenzamos. Gracias.
Moitas gracias por esta entrada excepcional que sempre realiza a Real Banda de Gaitas da Deputación Provincial de Ourense. Anunciábamos ese saúdo de percusión, anunciábamos todo este momento musical e, por suposto, había que tamén rescatar a presencia de Daniel Castilleiras, o que decíamos, xunto coas violinistas no púlpito e o profesor Manuel Rey Olleros. Agardamos con cariño, agardamos a presencia de don José Pérez Domínguez, que de Anda Catedral de Ourense, que se atopa entre nós. Perdonen si teño que visibilizar aí, pero agora pois sí que quere ofrecer unhas palabras, que quere brindar unhas palabras a todos os presentes. Non sei se ven aquí a este micrófono ou realmente accede a outro micrófono. Ven aquí, me comunican. Bueno, pois despois xa saben que toda vez que el realice a súa intervención de cariño, de agarimo, de especial benvido a este templo de San Martiño, nesta especial benvida no ano 2022, despois voltaremos a ese episodio musical que continuará co saúdo de percusión da Real Banda e a popular Anterga Alborada de Ourense. Agardamos a súa presencia, Foxo, director da Real Banda. Non sei se neste momento está avisado, se non está avisado, tamén damos un saludo a Miguel Santalices. Gracias a esa representación. Recordamos o Xacobeo 21-22, aínda continuamos no ano 22 con Xacobeo, así que, por favor, animémonos a camiñar en todos os sentidos, non dun xeito estático, activos. Según as saúdo de percusión, pois nos imos co saúdo de percusión. Adiante, queridas amigos e amigos, xa vos deixo de invadir. Ese aplauso para eles, gracias.
Bueno, pois ese aplauso merecido sempre. Aí están con esa peza que remataban esa anterga alborada de Ourense. Seguimos co episodio musical. De momento aínda o director da Real intervirá nun ratiño con algo tamén moi especial, porque o que así nos acontece. Imos adentrarnos xa co grupo de zanfonas da Escola Provincial de Gaitas, que pois basicamente se irán colocando en cuestión de minutos. E claro, é algo, fíxense vostedes, todo isto nos trae algo inusual, que é precisamente que nos vamos virando, revirando, cando sempre acontecía que o concerto, pois aí xunto ao altar, aí estábamos prácticamente todos, pero bueno, a capacidade que temos os humanos de adaptarnos resulta increíble. Eu creo que se ubicarán aí precisamente os integrantes do grupo de... Sí, viene Manolo Garrido, entramos Manolo Garrido e nos posicionamos, pois ese aplauso para eles, gracias. E eu mentras vou aquí a seguir comentando, mentras lle van preparando xa Chema e os compañeiros de sonido atentos en todos os detalles. E bueno, claro, o que lles decía, primeiro, toda ese repertorio que lles fixen ao entrar, colóquense por favor, fagan por favor, bueno, pois todo o protocolo higiénico sanitario do COVID que estamos realizando de xeito estricto. Claro, como noutros anos decimos, me entran por aquí ou me entran por aí, claro, agora temos que ir deixando o espacio vital. Bueno, o grupo de zanfonas da Escola Provincial nos vai interpretar, pois eso, con danza de pastores de Danserí de 1551, e aí está Manolo Garrido o fronte. E eu cando falo de Manolo Garrido, pois sempre me acordo dos afortunados certames celtibéricos, que este ano, pois eso, xa se pudo celebrar unha nova edición, e tamén pois foi unha fortuna poder celebrar tamén máis eventos coa Real Banda, como foi pois o Festival Medieval no Concello de Obolo, esa xuntanza internacional de gaiteiros no Concello de Monterrey, actuacións varios, diferentes, intervencións en actos do Xacobeo 21-22, que o que recordamos, temos o 22 para seguir camiñando, para seguir avanzando. Avancemos, por favor. Eu son aquí agora un pouco a interlocutora e a intermediaria desa mensaxe que todos, creo que entre todos sentimos, pero que alguén vocaliza, alguén verbaliza. Bueno, xa están presentes, pois imos a disfrutar, imos a recrearnos no tempo e no pasado e na memoria viva. Aplauso para o grupo de zanfonas, gracias.
Moitísimas gracias, Manolo Garrido e o grupo de zanfonas da Escola Provincial de Gaitas da Deputación Provincial de Ourense. Gracias, bo Nadal, bo Ani Novo, xa estamos aí encarrilados. Bueno, damos un pasiño e nos imos coas cantoras de Queixumes dos Pinos con cantos do Nadal. Eu lles vou a presentar os temas, pero me van a permitir solo unha línea de confraternidade. Nos van a interpretar os Reis de San Cristobo de Fisteus e a Belén con gaita de fol. Falando de gaitas, falando de Queixumes dos Pinos, pois é obviamente un convidado que tamén ten especial a Real Banda de Gaitas da Deputación Provincial de Ourense. A mí me gustaría, o seu director tamén, que non está entre nós aquí, que nestes días pasados tristemente faleceu, que brindásemos cara ao ceo, un aplauso para él, José Antonio Viñas, e eu sei que ademais a súa xente é algo por humanidade que tamén extendemos a él, porque ao final hai que ser persoas na vida e hai que estar en cada momento. Así que, bueno, vaya por diante. As cantoras de Queixumes, non sei se xa se van ubicando, entraron por aí, por favor, sí, vayan ubicándose, e ademais que sabemos que hai, bueno, Antero, ademais aquí ven o señor Antero, que tantos traxes regionais leva confeccionado ano tras ano, cantas xeracións levan pasado por as mans del. Un gran, habería quen diría, un gran cosedor de traxes, non, un gran creador que ademais leva traballado moitísimo e se acopla absolutamente a todo, con todo o corazón, todo vinculado coa tradición, coa memoria viva. El é tamén unha gran memoria viva, sobre todo se alguén de vostedes algunha vez, ahora que San Google tamén, a veces a chamamos así San Google, porque nos conta todo, e unha vez que nos conta todo, verán vostedes que traxes extraordinarios pois tiña electivo e realizou para diferentes grupos tamén da nosa capital e provincia. Bueno, pois eso, escolleron para hoxe estes dous temas, estes dous cantos de Nadal, e os disfrutaremos porque estamos en tempo delo. Eu outro día que paseaba precisamente coa miña familia me puxen a cantar panxoliñas, voto en fallas panxoliñas pola rúa, porque resultaría moi bonito, ademais aí pola rúa, ese ambiente que nos crea no Nadal. Bueno, pois ese aplauso, Chema, está todo prácticamente listo. Eu sempre, o que decimos, non é que sea así unha plasta, non, é que me gusta acompañar os meus compañeiros de sonido para que fagan o seu traballo tranquilamente. Aplauso para cantoras de Queixumes dos Pinos, gracias. Corre de rapaciños a deleca gaita do sol, que dicen que nace o neno tan bonitiño como un sol, que dicen que nace o neno tan bonitiño como un sol. Ela dice non tengo pobre caminciña que poñer, as estrelas xa nos día
Bueno, pois moitas gracias. Podedes seguir disfrutando plenamente. Ainda vos queda algunha interpretación máis? Non. Claro, como nos quedábamos así, agora decía, non vaya a ser que esteus aquí. Así que, bueno, vos convido a que seguiades disfrutando entre nós do concerto, se así o desexades. E agora, pois, chega un momento bonito, un momento emotivo. O director da Real Banda de Gaitas da Deputación Provincial de Ourense, don Xosé Luis Foso, decíamos que precisamente Juan Corzo Álvarez, a quen se homenaxea este ano, cantor de Celavento, Ourense, emigrante en Barcelona, non está por ter COVID. Bueno, pois desafortunadamente lle tocou, pero o circular nos pode caer e tocar a calquera. Así que vamos a xa proceder á entrega da medalla de ouro. Está a súa irmá en representación del, non poderemos escoitalo a él, pero está a súa irmá, dona Florinda Corzo Álvarez. Así que, bueno, Foxo, eu aguardo aquí tamén por vos, por ambos os dous, para que veñades aquí e se realice. Acompaña a Miguel Santalices tamén a este momento, o presidente do Parlamento de Galicia. Aí están ese aplauso e esas palabras que escoitaremos de Foxo, porque aí ven o contido emocional. Gracias. Medalla de ouro da Real Banda de Gaitas da Deputación Provincial de Ourense, que adoita entregar ano tras ano nos homenaxes que tributa cos seus concertos. Bueno, tiña que estar aquí Juan Corzo, pero justamente onte deronlle positivo nesto do COVID. Entonces non pudo viaxar desde Barcelona. Tiñamos previsto entregarlle a que nos cantara os Reis directamente el, porque é poeta, compositor, xa a súa familia foi cantora, e está aquí Dorinda, que súa irmá, que se encarga de recoller o presente, e quer tamén dirixir unhas palabras. Gracias. Pois adiante, ese aplauso tamén para ela, estendido ao seu irmán. Bueno, ante todo, moitas gracias. Gracias por estar aquí. Gracias, Foxo. Gracias por este premio ao meu irmão. Emocionante. Vamos a ver. Non pode estar físicamente aquí, pero co corazón e co pensamento si o temos. El empezou desde pequeno xa a cantar, e foi cando se jubilou, cando se dedicou pois, a escribir poesía e a facer cantares. Sobre todo, recuerdos que teña da infancia daqueles anos 60 e 50, anos de cando era pequeno, aquelas vivencias que había no pueblo, ca xente, cos lugares, todo o que el podía recordar. Aquelas xentes e lugares de Celavento no seu pueblo, do que ele está moi orgulloso e sempre levará por onde poda na alma e esa alegría que reparte pois para todos, sendo deste pueblo tan pequeniño e do que el se sente orgulloso. Gracias, gracias por este homenaje en este sitio tan bonito, tan hermoso e que tanto representa para todos. Hermano, va para ti. Va para todos, compartido, gracias. Para todos. Gracias, para todos, gracias. Bueno, pois nada, disfruten, sigan disfrutando do concerto e que bonito. Que bonito cando falamos ca alma, que complicado a veces, verdad? Pero sí o máis bonito, abrirnos, a apertura de corpo e alma, que fermoso. Bueno, pois as cantareiras, toca precisamente agora as cantareiras da Real Banda de Gaitas, con Riz de Placín. Non sei por onde me andan as cantareiras, vou mirando cara a elas, porque, bueno, entre toda a agrupación, esta formación única do mundo que aquí se nos aglutina ao redor, eles van facendo o seu tránsito totalmente organizado para aquí, cara lá, cara a outro lado, fan aí uns cuantos hexágonos, cuadrados, círculos, se reorganizan, se cambian, e xa están prácticamente co seu repertorio tradicional. Están agora xa posicionándose coa percusión, e, bueno, e é un placer, o que decíamos, é un placer que este ano 2021 que se nos foi, a lo menos disfrutásemos dun trociño de cultura. O gallá que podamos disfrutar de moita máis cultura. O que comentábamos en mayúscula, porque vai con nós, non avanza a humanidade se non temos cultura, non podemos disfrutar de todo isto, e é importante que disfrutemos, que traslademos, que sigamos mantendo viva de xeración en xeración todo, pero non simplemente esta nosa música, sino pois toda a literatura, todo aquilo que realmente é transmitir e seguir avanzando no tempo. Bueno, pois as cantareiras da Real Banda de Gaitas, que tamén en ocasións
todos, e é moi bonito cando realizan as súas rodas de prensa e realmente nos ponen los pelos como escarpias cando elas aparecen ali e nos ofrecen así gratuitamente, porque eles queren e porque así se organizan un cántico que despois decimos, bueno, pois como que salimos aquí xa retroalimentados entre todos. Bueno, pois os deixo xa ese aplauso, disfruten plenamente e aí nos revolvemos un ratito máis coa tradición. Gracias, ese aplauso. Más un día inolvidable que por un jardín pasa. Cousa bonita escoitalas. Bueno, fíxense vostedes que entre homenaxe e boas palabras escoitamos falar maravillosamente ben a Xosé Luís Foso do homenaxeado de Juan Corzo a súa irmá, a Juan Corzo Álvarez. A súa irmá foi impecable, pero claro, aínda queda, que me acaban de comunicar que queda algo fermoso. E é unha mensaxe que nos brinda a todos precisamente o noso homenaxeado, que hai que poñer o ouvido nada máis, non o imos a ver. Pero bueno, se ven vostedes que rapidez nos movemos todos, pois que sone alá, Quique, que me comentabas que hai esa mensaxe, así que sone alá esa mensaxe de Juan Corzo Álvarez. A ver, Dende Barcelona a todos os asistentes ao concierto de Aninovo na Catedral Basílica de San Martiño de Ourense, desexo feliz entrada de ano. Era un grande honor para min poder estar aí hoxe celebrando
pero as circunstancias do COVID-19 non me permitiron que así fora. De todas maneiras, podo vos asegurar que o meu corazón está con todos vos aquí, e o meu pensamento tamén. Estou con vos e dou as gracias a todos, pero moi especialmente a esa persoa tan grande como entrañable que se chama Xosé Lois Foxo, xa que sen tú a labor, moita historia da que pasa quedaríase no olvido entre os que me encontro eu. Galicia, Ourense, terra donde eu despertei, terra da que lembro tanto polo leite que mamei. Dígolle a xente que pense na ledicia que eu vencei. Por favor, que non contábamos con este documento sonoro e chegou así, como unha estrella de Oriente, como unha estrella de Oriente. Fantástico, bueno, qué bonito, emotivo. Seguimos coa música, Carlos, tamén estamos aí atentos en todos os detalles da música e nos vamos con esa égloga operística Pastora Sola e despois nos contará aquí cousiñas Xosé Lois Foxo, que vai intervir. Estamos, bueno, xa están agora preparados tamén bueno, por suposto, recordar, ainda non temos avanzado moi ben cal sería a próxima actuación da Real Banda de Gaitas e nos con sempre os medios de comunicación. Que mala costume temos a veces de non vivir en presente, porque decimos, que vai pasar mañá? Caramba, xa está ben. Que está pasando agora? Que estamos disfrutando agora? E por non vivir agora, xa estamos pensando, onde se nos vai? Cal vai a ser o vindeiro proxecto? Que vas a facer? Sempre estamos con ese que vas a facer e non que estamos facendo. Así que, bueno, un convite tamén para todos o do vivir o presente. Este momento non vai a ocurrir nin a acontecer dentro dunha hora. Xa pasou este concerto de Aninovo. Así que, por favor, sigamos disfrutando. E xa están prácticamente ubicados todos. Forte aplauso. Ademais temos aí precisamente a violinista, a Tatiana, que nos acompaña en moitísimas ocasións. Disfrutemos desta égloga operística Pastora Sola. Gracias. A entrada triunfal precisamente que da nosa, unha das grandes voces de Galicia, da cantante galega Iria Estévez, liderando o proxecto Clave de Fado e Firme Futuro da Música dende o ano 2010, cando se subía por primeira vez nun escenario co proxecto presentado no norte da península e de Portugal. Iria Estévez, bueno, escoitarán vostedes que voz. Aplausos para todos, por favor, gracias. Practicando
Bueno, mentras cambiamos de cantar, quixeralles contar dúas cousas. Que é isto que escoitamos? Pois isto chamolle égloga operística. Unha égloga é unha especie de canto de pastores. Entonces isto conta a historia de dous pastores recreando o Oredale Dou que se cantaba nas montañas de Ourense, na Gudiña, nas terras de Ríos. Entonces eu inspireime neses cantares que eu recollo, fixen unha especie de obra que ten 30 cantares como os que acabamos de escoitar. Entonces van enlazados conta a historia deses dous pastores. Bueno, os imos presentar, este é o cantar 13, agora ven o 14 e o 15. Polo tanto, hai que velo como unha especie de historia que esperemos escenificar ao aire libre como necesita esta especie de ópera, esta égloga. Entonces, bueno, se están preparados os músicos, habremos pasar a outro movimento en tempo de vals. Gracias.
Bueno, pois xa nos adentramos na terceira parte, na terceira e derradeira parte. Sabemos que chega a terceira parte cando o director da Real Banda, Xosé Luis Foso, lle pone o atril. Cando lle ponen o atril xa sabemos que ademais quere dirixir, quere explicar, porque é unha parte moi fermosa. Va a ver as cantigas de Ourense, unha recopilación de Félix Molina con arranxos de Carlos López e Xosé Luis Foso, pero tamén, pois eso, haberá emotiva e sinxela Muñeira de Boitila, que xa saben vostedes que ademais a Real pois tiña eso, o Papa Boitila, San Juan Pablo II tiña un especial agarimo por a nosa Real Banda de Gaitas da Deputación Provincial, que foi un papa con quen tivo, pois, con quen estiveron unha estreita e sinxela e agarimosa relación. Foi ademais precisamente no ano 1996 cando ofreceron o seu concerto en Castel Gandolfo, a residencia de verán do Papa naquel entón, San Juan Pablo II. Pero ele explicará moito máis, bueno, teremos o popular, que eu non me podo ir nunca dun concerto da Real sin por entre as silveiras, que a mí me encanta, e iso o vamos a tararear prácticamente todos. Así que, maestro, cando vostede diga, o aplauso para todo o conxunto. Gracias. Bueno, eu quería felicitar especialmente a voz de Iria Estévez, porque algo maravilloso en este templo extraordinario pois sona fantásticamente. Gracias, Monse, por ben que describe, sabes máis que servidor casi da Real Banda de Gaitas. A verdad que nombrabas a Juan Pablo II, para nós foi un dos momentos máis brillantes da nosa humilde historia, da historia da Real Banda de Gaitas, que é unha historia feita con cariño, por amor á cultura. Bueno, esta segunda parte é un pouco máis polifónica da Real Banda de Gaitas, con gaitas en distintas tonalidades. Hai que dicir que, digamos, esta innovación non ten precedente na historia de Galicia. Nos intentamos facer un pouco de polifonía utilizando gaitas en distintas tonalidades. Por eso temos as gaitas que están de pé, son gaitas en si bemol, depois temos as gaitas en fa agudo e en fa grave, que se alimentan co barquín, que é unha tradición que iniciaron na corte francesa no século XVII. Bueno, este é o concerto de Dani Novo, da Real Banda de Gaitas, que quere ser ese mensaxe de amor que nos trouxo Nino Deus á terra. É o mellor sitio imposible que facelo no templo máis importante da provincia, que é esta catedral. Polo tanto, imos continuar con este traballiño que están véndonos a través do streaming. Seguramente Juan Corzo está tamén véndonos, porque gracias ás tecnoloxías non hai distancias. Continuamos logo co concerto da Real, ofrecéndolles cantigas de Ourense.
Sí? Sí. Bueno, como lles comentaba, un dos momentos máis bonitos que tuvo a Real Banda de Gaitas foi cando no 1996 eu lle víranos o Santo Padre en Santiago desde Roma e encantoulle a Real Banda porque resulta que na Praza do Obradoiro veu un gran vendaval e non quedou nada máis que a disciplina da Real Banda, que eu sempre presumo de que estes rapaces, gracias a uns pais maravillosos, se poden facer estas cousas a cambio de nada. Pois o Santo Padre valorou eso e quixo recibirnos e fixémoslle un concerto que durou, xa estaba maliño, 1 hora e ainda saliu pola ventá, pola fiestra, a saludarnos eses recordos únicos que temos na nosa historia. Entón, esa muñeira de Boitila foi a que dedicáramos o 18 de agosto de 1996 en Castel Gandolfo e ímos a ofrecer en todos os concertos que ten ofrecido a Real Banda de Gaitas, desde as pirámides de Egipto hasta a muralla china. Aí estuvemos ca muñeira de Boitila, levando o noso mensaxe. Moitas gracias. Bueno, agora vamos a pedir a nosa artista que veña Iria Estévez a cantar un dos cánticos que cando eu estaba estudiando no seminario recollimos polos pueblos de Galicia co cura Mato, que se chama Por entra Silveiras. Entonces, Iria que nos canta como aos anxos, nada mellor lugar que escoitar a voz de Iria aquí na Catedral de Ourense.
alegres os pasariños, anunciando a todos con gran esplendor que naceu o neno máis excelente, máis bonitiño, que ven a ser fillo do noso Señor. As ovelliñas pacendo toda a beira do regueiro, berran porque xa naceu o rei da terra e do ceo. E as aves todas co seu chiar celebran xuntas a Navidad, os seus chidos sen descansar louvan ao neno que está no portal. Por entre as silveiras cantan alegres os pasariños, anunciando a todos con gran esplendor que naceu o neno máis excelente, máis bonitiño, que ven a ser fillo do noso Señor. A Belén vinde pastores, ali naceu un meniño, que está meu veu tiritando, ai tiritando de frío. E lo pobriño temblando está, e naide corre pra ir cantar, suyo boquiño co seu soprar, cantaba neno sen descansar. Por entre as silveiras cantan alegres os pasariños, anunciando a todos con gran esplendor que naceu o neno máis excelente, máis bonitiño, que ven a ser fillo do noso Señor. Quero pedir a don Leonardo lemos que sempre tuvo esa sensibilidad desde que, polo menos para a Escola de Gaitas, para a Real Banda de Gaitas, temos o honor de participar en todos os actos litúrxicos que nos piden. Tamén nos atrevemos a pedir este templo para celebrar este evento importante para a Real Banda de Gaitas. Entonces, señor Obispo, moitas gracias. Unhas palabriñas, por favor. Boas tardes a todos. Que as miñas verbas sintetícense tan só nunha palabra: grazas. Grazas á Real Banda de Gaitas, porque en esta tarde, neste serán que un serán de lembranzas, polo que vexo, non só se fai unha lembranza de Juan Corzo, senón tamén de José Antonio, recentemente falecido, pero tamén facemos a lembranza de que en esta casa do Señor San Martiño, que é a Igrexa Catedral de Ourense, os anxos e os santos que nos contemplan desde ese retábulo tan fermoso de Cornelis Holanda, hoxe están bailando no ceo co ritmo das panxoliñas e, sobre todo, ca música do Maestro Foxo. Quixera aproveitar esta ocasión que me brinda o Mestre Foxo para agradecervos a vosa presencia e, sobre todo, para desexarvos un ano novo feliz e santo. Gracias. Bueno, como ben dice o señor Obispo, non podemos esquecernos de José Antonio Viñas, e que estiveron as cantareiras unha persoa que estaba sempre en todo, que precisamente para poder sobrevivir, para manter Queixumas dos Pinos, as cantareiras, tiña que andar chamando ás portas dos políticos, a Xunta de Galicia, a Diputación, os concellos, e esa vida dura quizá lle fixo a vida máis corta, porque aínda que parece que é un camiño de rosas isto do folclore, como se dice vulgarmente, eu chamalle cantos populares a cultura popular, pois a veces non sempre é tan doado. Eu sei que José Antonio Viñas deixou a vida precisamente chamando ás portas, pois en homenaxe a él, agradecéndolle a Juan Corzo, que nos está vendo seguramente polo streaming desde Barcelona, que nos enseñara tantos cantares de reis e a outros, imos dedicar o himno galego ca voz extraordinaria de Iria Estévez, porque fíxense que non somente cambio de tonalidade e é capaz de cambiar de tesitura o mismo cantar. Por eso, como todo o mundo hai que entende de música,
agradezolle que reparen nisto. Entonces, de pé, cantamos todos o himno galego con Iria Estevez. Sí, digo que como somos moi patriotas, imos salir co hino de Ourense.
terminar este evento, porque será das poucas provincias da Península Ibérica que ten himno propio e que funciona, que se interpreta, como neste caso, para terminar solemnemente este acto. Moitas gracias. Ese aplauso, Real Banda de Gaitas da Deputación Provincial de Ourense. Así despedimos este concerto de Ano Novo 2022. Sexan felices, feliz ano novo para todos e, por suposto, agradecemos que do mesmo xeito que entraron ordenadamente a esta basílica saian, por favor, ordenadamente tamén. Se é posible, evitemos agora as aglomeracións para salir, vayamos saindo paulatinamente, progresivamente, e así non hai, pois eso, un entorpecemento de todo que é a norma higiénico-sanitaria respetada dende o inicio hasta o final deste concerto neste día de hoxe. Grazas, ámense moito, quéranse moito e sexan felices. Ata o ano que ven, graciñas, boa noite.